Señora presidenta, yo le quería preguntar un poquito qué valoración hace de que el juez Peinado quiera que un jurado popular juzgue a Begoña Gómez en su caso de malversación y que en ese contexto el presidente del gobierno, Pedro Sánchez, haya salido a decir que ha hablado con su familia, ha hablado con su esposa y se va a presentar a las reelecciones del gobierno en el 2027. A instrucción que está a facer o xuiz Peinado vais a estudiar como negativa en todas as facultades de Dereito do noso país e do mundo. E deixo aquí, porque estou dicindo xa dabondo. De acordo? Cando falamos de presuntas actuacións incorrectas, no mundo da xustiza estamos vendo claramente do que estamos a falar. Por tanto, eu coido, Pedro Meseu, que estudiamos no mesmo sitio, pois esta instrucción, o delegado de goberno, que non lle din as grazas polo traballo, bueno, vais a estudiar efectivamente nas facultades de Dereito do noso país. E que valoración hace... Non fago valoracións nin do presidente do goberno, ni o que me faltaba a min que eu valore as decisións políticas que toman dirixentes políticos. Eu quería preguntarle polo tema das pulseiras, se cree que as explicacións da ministra onte foron suficientes e vostede que pedía unha investigación se comezou. Bueno, en primeiro lugar, tranquilidade para todas as mulleres víctimas de violencia machista. Quero dar a primeira mensaxe e pido tamén que contribuamos a dar tranquilidade e serenidade ás víctimas de violencia machista. En segundo lugar, se houbo erros e irregularidades no funcionamento das pulseiras, eu coido que debemos de ter unha pequena investigación ata onde seña para saber democráticamente que pasou e se houbo riscos ou algo semellante, as víctimas, dende logo, deben de ser, como todo en dereito, resarcidas. Por tanto, tranquilidade, serenidade, pídolle a todas, os actores políticos, non? Que axudemos a xerar tranquilidade e, dende logo, como a todo, é dicir, se hai algo que non funciona ben, exploremos que foi o que fallou e se alguna víctima tivo algún dano, de logo, ten que ser preparada. As explicacións da ministra... Xa contestei. Quería preguntarle sobre el anuncio del gobierno también de un buque que pueden enviarlo para proteger a la flotilla de Gaza. ¿Qué le parece? Bueno, saben vostedes que levamos dende primeira hora de onte traballando no seo de goberno, dende Sumar así o fixemos, justamente para dar asistencia á flotilla, a todos os activistas que están ali, non só do noso país, senón tamén do resto do mundo, e por fin, a última hora da tarde, conseguimos que, efectivamente, un buque se desprace nada máis e nada menos que para dar protección aos españois e ás españolas que ali se atopan. Pero digo máis, fago un chamamento á comunidade internacional, á comunidade europea, para que se volquen na garantía de protección aos activistas e as activistas que ali se atopan. Estamos vivindo un xenocidio. O réximen de Netanyahu é criminal. Pesa sobre Netanyahu unha orde de detección por crímenes de guerra. É gravísimo. O que está a facer golpeando atacando a flotilla é completamente ilegal. E eu fago un chamamento dende a miña cidade, dende Ferrol, á Presidencia da Comisión Europea, a todos os entes internacionais, a que paren xa esta barbarie. Non pode ser que o goberno de Netanyahu este disposto a pôr en risco a vida dos defensores e das defensoras dos dereitos humanos. A xente que está ali está defendendo o ben común, a legalidade internacional. E é grave que teñamos que desplazar dende varios gobernos europeos, efectivamente, buques de protección ante a violación manifesta da legalidade internacional por parte do goberno Netanyahu. Por tanto, e con isto remato a súa pregunta, quero darlle as grazas aos activistas, ás persoas que están poñendo en risco a súa vida para denunciar a barbarie que está cometendo o réxime criminal de Netanyahu.
¿Se va a volver a presentar usted en el 2027? Non estou nestas, non estou nestas, non estou nestas. Don Aval, se apoia tender reclamación deses dous diques que piden os traballadores como que se convoquen canto antes todas as prazas para os estaleiros, todas as prazas prometidas. Digo mesmo en público que en privado, falo moitísimas veces desto, estou completamente convencida, igual que outros membros do goberno, que para aumentar a capacidade productiva deste asteleiro necesitamos un dique cuberto e non só para a área de reparación, senón para o conxunto do asteleiro e, por suposto, son a ministra de Traballo, para min é clave que as prazas se cubran de maneira rápida nesta cidade e no conxunto do país. Estamos, como sempre digo, estamos no país dos 22,2 millóns de ocupados e de ocupadas por primeira vez na historia da democracia. Lembren vostedes que hai escasos anos os ocupados eran tan só de 11 millóns, temos unha población activa cercana aos 25 millóns, pero temos que mellorar porque aínda temos 2.400.000 persoas en desemprego e non imos parar ata conseguir reducir algo que é clave, que é o dereito que teñen as persoas no noso país a ter un traballo digno. Pero tamén quero sinalar que esta cidade, que vostedes coñecen tan ben como a min, ten unhas cifras de desemprego inauditas. Por tanto, creo que o camiño que está a facer o Goberno de España é o correcto. E non o digo porque forme parte do Goberno de España, o digo cos datos na man. Nunca houbo un investimento público semellante na historia da democracia de España. E os datos son datos. Non exerzo nin de parte interesada, nin siquiera de ferrolá. Exerzo con datos dos investimentos públicos que temos, o compromiso de investimentos públicos que temos, e mesmo tamén, súmome a reivindicación que fan os compañeiros, os traballadores do Comité de Empresa de desenvolver todavía máis as competencias en materia de formación na man da Xunta de Galicia. Muy bien, muchas gracias.